non vamos a celebrar Europa como fai todo o mundo, dando conferencias e charlas sobre a importancia de Europa, sino que vamos a poñer en valor aquilo que nos une, ¿no? E hai algo que nos une en Europa, que é o patrimonio inmaterial. O patrimonio inmaterial son os mercados, pero tamén é a gastronomía, tamén é o producto. Ese producto de excelencia que temos na provincia de Pontevedra, que temos en Galicia, non é nada exagerado, que digo. As gracias á Deputación, ao Concello, por esta oportunidade de sacar os alumnos do centro, de facer algo diferente e de amosar o que facemos a todo o mundo para que todos nos coñezades e saibades dunha oportunidade de formación que está aberto a todos e todas. Queremos poñer en valor e promocionar os nosos mercados, os mercados tradicionais, que como este en Bayona, alcalde, un entra e xa entran os produtos por os ollos, é dicir, un mercado extraordinario. Gracias á Diputación, gracias ao Manuel Antonio polo traballo feito e todo o que queda por facer, e que contedes sempre con Bayona para este tipo de actividades e para outras moitas. E animo a estes rapazas e rapaces que de cara ao futuro que saiban que aquí en Bayona para traballar os recibiremos cos brazos abertos. Temos unha gran noticia. De Telégraf pon a Bayona como sétimo destino aquí na nosa península. Así que hoxe celebramos as cousas ben feitas e, como non, a súa fortaleza que é a hostelería.